Vimos de aprobar a oferta pública de emprego para o ano 2013 da Administración Xeral da Xunta de Galicia en 47 prazas que se suman ás ofertas públicas de emprego xa convocadas en Educación e en Sanidade e que estarán preto de 500 prazas no ano 2013. É unha oferta que cumpre, en primer lugar, lóxicamente, coa lei, é dicir, coa tasa de reposición exixida por a lei de orzamentos do Estado, que non pode superar o 10%, e que ten dúas prioridades. Primeiro, reforzar os corpos de empregados públicos responsables de loitar contra o fraude fiscal. E, en segundo lugar, mellorar as expectativas profesionais dos funcionarios xa que o 25% das prazas se reservan a promoción interna, é dicir, a capacidade de promocionar desde os grupos inferiores aos grupos superiores. Por tanto, seguimos apostando por achegar estabilidade da Administración Pública Galega. e Galicia, xunto co País Vasco, son as dúas comunidades autónomas que máis estabilidade nas súas plantillas mantiveron nos últimos 12 meses. Financiamento emprendedores. Vamos a seguir eh, intentando adelantarnos na medida do posible, do posible os compromisos asumidos cando presentamos o proxecto de lei de emprendemento, que será debatido na súa totalidade o próximo 18 de dezembro no próximo pleno do Parlamento Galego. Oxe, autorizamos unha insección de ata 10 millos de euros para apoiar os emprendedores galegos. Primeiro, cun novo programa que chamamos Galicia Emprende, que mobilizará 10 millóns de euros para preto de un centenar de proxectos, programa que supón duplicar este ano o seu orzamento para este obxectivo, a partir do 1 de xaneiro do ano 2014. Por último, vimos de constatar que primar os concellos que solicitan conxuntamente os distintos programas da Xunta de Galicia empeza a obter os primeiros resultados. Nunca se tibera un nivel de colaboración municipal en Galicia de este tenor e con esta intensidade. No primeiro ano de incentivo xeneralizado a solicitudes conxuntas de axudas por parte de dous ou máis concellos, estes dous ou máis concellos levaron o 30% do total das axudas concedidas pola Xunta de Galicia son axudas solicitadas por dous ou máis concellos nos distintos programas de axudas, incentivos e subvencións da Xunta de Galicia. Vamos a continuar a redoblar os esforzos durante os anos 2014 e seguintes. É a primeira vez que se obtenhen estes resultados e estamos convencidos que canto máis cooperación entre concellos, máis financiamento para esos concellos.